Cunha visita ás obras do futuro ao Museo da Conserva en Cabo de Cruz, os alcaldes dos 4 concellos que integran Barbanza e Arousa, acompañados da xerente da entidade, quixeron comprobar o estado de execución dos 4 proxectos incluídos no seu plan de sostenibilidade turística en destino, para o que contan cun orzamento de 1,5 millón de euros, procedentes de fondos europeos. Ademais da actuación en Cabo de Cruz, no dito plan incluiránse outros proxectos, como é o caso da rehabilitación e renovación integral das instalacións do Museo do Mar en Rianxo, o Museo da Salgadura en Ribeira ou a posta en valor do barrio dos cataláns na Pobra. No proceso de execución deste proxecto estamos realizando, ademais do Museo da Conserva en Boiro, o Museo da Salgadura en Ribeira, o espazo gastronómico en Rianxo e a instalación de estacións de bicicletas eléctricas cas que percorrer os 4 concellos. A idea deste proxecto é viaxe a través da historia dos sabores porque se trata do pasado e do presente, reivindicar o pasado e o presente do que é a nosa cultura enogastronómica. Por eso están os museos, tanto o Museo da Salgadura en Ribeira, como o Museo da Conserva en Boiro, como a posta en valor do barrio dos cataláns da Pobra do Caramiñal, para ver un pouquiño como foi esa evolución e como chegamos a esta idiosincrasia que temos na actualidade, como partimos dende a Salgadura ata a Conserva dende a historia. Pero a proposta para o desenvolvemento turístico da comarca irá máis alá, coa creación dun club de produto enogastronómico, no que estarán chamadas a participar tanto as empresas do sector turístico como conserveiras ou adegas. Faremos a parte do presente, digamos, que é esas degustacións a onde chegamos ahora mismo, esas degustacións sobre todo da conserva e tamén dos produtos do mar. Aquí reivindicamos tanto produtos frescos como conserva e tamén, por suposto, os viños da ISP, Terra do Barbanza e Iria. Para estas degustacións, este espazo tanto será para as empresas privadas como para degustacións que se organicen por parte dos concellos e por parte da mancomunidade. Esta aposta permitirános a consolidación de produto turístico que iremos comercializando con axencias de viaxe mediante paquetes turísticos que faremos chegar a máis de 6.000 axencias de todo o territorio nacional e en Portugal. Este traballo lévase a cabo cunha grande colaboración entre os 4 concellos que remamos todos na mesma dirección co obxecto de convertir Barbanza e Arousa nun destino de excelencia. Todos os proxectos deberán estar rematados antes do 30 de xuño.